que estarán dedicadas ao ámbito da administración, en concreto da administración local. Ambas as intervencións teñen como fío condutor os límites das competencias en promoción da lingua galega tanto das administracións locais como da propia Xunta. Ademais de tratar problemáticas concretas que teñen repercusión no traballo cotián dos servizos de normalización lingüística e en todo o proceso de normalización da nosa lingua dentro das entidades locais. Isto último, estas problemáticas, tratarase na segunda intervención, a que aludirei moi brevemente porque despois falarán con máis detalle as relatoras da seguinte mesa. Elas analizarán unha serie de modificacións normativas e organizativas desde a Administración Central que surreticiamente invaden competencias en materia lingüística da Xunta e das administracións locais. De que maneira? Pois con novos sistemas de xestión centralizada de servizos que, baixo o principio da transparencia, están a introducir a obriga de uso do castelán en ámbitos que ata agora funcionaban en galego con naturalidade. Por exemplo, nas convocatorias de subvencións que se publican nos boletíns oficiais provinciais. Pero isto será na segunda parte. Na primeira, trataremos unha cuestión quizás máis xenérica e teórica. Como se reflicte na legislación e na xurisprudencia a normalización lingüística como competencia municipal e se é necesaria unha maior concreción ou desenvolvemento desta materia. Coñecemos a existencia de servizos de normalización lingüística nos concellos galegos que, resumindo, son os departamentos técnicos encargados de levar a cabo o que establece o artigo 25 da Lei de Normalización Lingüística, ese que di que as corporacións locais fomentarán a normalización do uso do galego nas actividades mercantís, publicitarias, culturais, asociativas, deportivas e outras. Mais será suficiente esta regulación para xustificar e promover a existencia de servizos de normalización lingüística nas administracións locais? Ou cumprirá unha plasmación máis clara en normas como a Lei de Bases de Réxime Local ou a Lei de Administración Local de Galicia, que son os textos onde se regulan as competencias municipais? Para tratar esta preocupación que temos desde os servizos de normalización lingüística, contamos con Xesús Costas Abreu, persoa ben coñecida dos encontros. Daquela será redundante que vos diga que é licenciado en Dereito e Ciencias Políticas, letrado no Concello de Vigo, fundador da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística, autor do manual As Leis do Parlamento de Galicia ou que foi membro da sección de lingua deste Consello. Alén de todo isto, en relación co tema que nos ocupa, si me gustaría salientar e tamén agradecerlle o moito que ten colaborado cos servizos de normalización lingüística, co CDSG e coa Cotenol, asesorando na redacción de ordenanzas de normalización lingüística ou na proposta de creación dun consorcio de normalización lingüística, por só citar dous casos de colaboración estreita. Daquela, non lle quero quitar máis tempo, deixo-vos coa súa análise da normalización lingüística como competencia municipal, cando queiras. Boas tardes. O meu tema é bastante espeso, digo, pola banda xurídica, polo cal intentarei ser o máis sintético posible, advertindo que todo que son sentencias ás que vou aludir, deixo unha copia delas aí para quen lle interese, ou en todo caso, se non as pedidos, porque se non, se empezamos a ler as partes significativas, sí que sería unha breve invitación ao suicidio e non é plan. O punto de partida desta intervención, polo menos o pé que me puxeron os organizadores, é unha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, da Sala do Social, do ano 2013, sobre un recurso dunha traballadora contratada como técnica de normalización lingüística, creo, no Concello de Malpica, se non me falla a memoria, que exerce unha determinada acción. En síntese, o que ven dicir, simplificando e para entendernos, é que o seu contrato era temporal, por obra ou servicio, supoño, cunha data determinada, pero en realidade, cando entra a traballar no Concello, fai máis cousas que o que sería propiamente o traballo dunha técnica de normalización lingüística, labores burocráticos ou administrativos comuns en diversos departamentos, e ben dicir que se trata dun contrato temporal en fraude de lei e que, polo tanto, a súa relación tería que ser declarada como indefinida non fixa da administración, crear a correspondente praza e proceder a regularizar a situación convocándoa. A ver, non vou entrar no caso concreto,
a cuestión dos contratos laborais temporais, que son causais, excepcionais, ten que estar claramente delimitado no seu texto cal é a súa natureza, que se vincula, etc. E a súa adecuación ou non a este tipo de traballo son unha cuestión da que todos vos sabedes máis que a min. Tamén é certo que a outra parte do asunto é que o contrato que se asina é o contrato que se asina, por lo menos desde o punto de vista formal, e estamos falando non dunha empresa privada, senón de administracións públicas nas que a creación de prazas e a convocatoria ten que respetar unha serie de principios como mecanismo fundamental, non, para que as cousas funcionen con certo rigor. Entón, aí temos unha especie de círculo vicioso. Que é o chamativo desta sentencia e o fío do que vou tirar para explicarme a seguir? O que se di no Fundamento de Dereito segundo, parágrafo terceiro, que di que a cuestión da normalización lingüística en xeral, do uso das linguas propias, non é unha competencia da administración local, di que é un fin, curioso asunto, mandatos xurídicos de legislación estatal e galega de igual valor se convirten simplemente nun fin, non nunha norma, é que non se trata esta dunha competencia propia dos municipios, nin das exclusivas, nin das delegadas. A ver, a xurisdicción social caracterízase por ser unha xurisdicción especial, singular, na que predomina a oralidade. Para os que estamos acostumbrados, por exemplo, ao contencioso, nos volvemos locos, porque mentres no funcionamento administrativo normalmente vas con informes escritos, demandas, contestacións escritas no social, ti chegas ali e te sacan coellos da chisteira, cousas cambian xa demanda, modifican xa as pretensións e normalmente todo eso vale, se admite, dentro dunha lógica así moi rápida, non? A historia é un pouco de ibas xogar unha partida de xadrez e chega un ali e te di de oca a oca e tiro porque me toca. A situación é un pouco extraña para os que estamos acostumbrados a mecanismos así máis formais, que tampouco, non por eso teñen que ser millores, quero decir, é un mundo moi peculiar, non? Un mundo moi peculiar no cal as normas de dereito público, como todo relativo á oficialización dos idiomas, o estatuto de oficialidade, a normalización efectiva do uso deses idiomas, que son cuestións de dereito público, as usan instrumentalmente daquela maneira. Neste caso, as afirmacións contidas nesa sentencia non son estrictamente inexactas. Hai unha competencia en sentido estricto de normalización lingüística? Non, nin dos concellos nin de nadie. Ahora, eso significa que como tal non podes reivindicar os teus dereitos porque non se trata dunha función pública? En absoluto. Salvo que cheguemos á conclusión de que o personal que traballa na Secretaría dos Concellos, como eso non é unha competencia municipal, non pode consolidar os seus dereitos. O de intervención igual, o que traballa en contratación igual, o que traballa en informática ou en administración electrónica igual. E así seguimos. É dicir, a cuestión do uso dos idiomas oficiais e da garantía do uso dos idiomas oficiais é unha cuestión básica, de necesaria consideración e de necesario desenvolvemento en canto a medios personais, materiais e de todo tipo, en calquera administración que opere no territorio no que é idioma oficial, necesariamente. Que pasa aquí? Que estamos xogando, como ocorre moitas veces e non só no dereito, coa ambigüedade dos termos, non? Que é competencia. E un pouco deso vamos a tratar para intentar situarnos. En definitiva, a afirmación contida nesa sentencia é un tópico xurídico, pero é un tópico xurídico que é irrelevante. O sea, eso non é o determinante para resolver ese caso. Eso tería que ver con algo propio da xurisdicción social, que son os medios propios, etc. Pero eso vamos a deixalo porque aquí non é relevante. Vamos a ver se isto é ou non é unha competencia e que hai xurisprudencialmente sobre esta materia, sobre todo sobre as cuestións centrais. A segunda parte do asunto sería que son as competencias municipais. As competencias municipais non as únicas competencias que están reguladas no sistema político español son as competencias exclusivas do Estado. Eso é unha lista que aparece na Constitución e non é nada máis. Con respecto aos concellos, hai unha cláusula xenérica relacionada coa garantía institucional da autonomía local e con respecto ás comunidades autónomas hai outra lista das cales, por medio dos estatutos de autonomía e algún outro instrumentos, se poden facer cargo delas e, no seu caso, pasar a exercelas as correspondentes comunidades autónomas. As competencias municipais na Lei Reguladora das Bases de Réxime Local
a larga é irrelevante para este asunto, engade un par de cousas, logo explicaremos, na lista de actividades complementarias que está recentemente derogada, na larga incluso modificada pola lei de racionalización do ano 2013 e pola lei de medidas urxentes derivada da lei de racionalización da Comunidade Autónoma da Lei 5/2014, operaba con 4 elementos, ahora quedan 3. Unha cláusula xeral, que é máis ou menos que os concellos teñen dereito a intervir en todas aquelas cuestións que responden ás necesidades e ás aspiracións da comunidade local. Eso, un aleluya que ten efectos xurídicos, pero non deixa de ser unha cláusula xeral que o mismo vale como un acordeón ou como un resorte para unha cousa que para outra. En principio será el inspirador, pero ten pouco. Logo hai un listado de materias, que é o que convencionalmente se chama competencias propias, que é o que se recolle no artigo 25.2, pero esas materias son ítems xenéricos remitidos á legislación sectorial, ben do Estado ou ben da comunidade autónoma. Os concellos terán competencias en materia de tráfico. Sí, cales? Pois o que di o texto refundido da Lei de Tráfico e Seguridade Vial, e non outra cousa. E ainda así, con moita interpretación. Só é unha forma de entender cal é a articulación actual das competencias locais, que é leerse a Lei de Réxime Local franquista, o texto articulado e refundido do ano 55. A continuidade nas administracións e as inercias son moi poderosas. A única forma de entender como se articulan desa forma as competencias municipais e cales son é leéndose os artigos correlativos da Lei de Réxime Local do ano 55, que desenvolve a Lei de Bases. O mecanismo é parecidísimo. As variacións son por cambios terminolóxicos, a redacción actual é un pouco máis moderna. Obviamente, non é o mismo. Non é o mismo porque na legislación de réxime local franquista resultaba que o alcalde era el jefe provincial del movimiento e el delegado del poder central en el municipio, ¿no? O presidente da Deputación era o jefe provincial do Partido Único e o delegado do Poder de Madrid. Ese non é o esquema que funciona agora. Agora se elixe as autoridades, se elixe nos municipios, nas provincias non. A todo isto, a regulación municipal será complexa, difícil de entender, pero estou disposto a apostarme o que sexa con calquera dos presentes para que busque en toda a legislación vixente e anterior para ver unha soa competencia en sentido estricto dunha deputación provincial de réxime común. Se aquí falamos de que hai aleluyas e hai listados, no caso das deputacións só hai aleluyas. Non teñen, non se elixen directamente os seus dirixentes, non responden ante nadie, non importa nin siquiera a prensa o que pasa ali o que se decide. Pero nada, en absoluto, non van nin os periodistas os primos, mas que cando hai unha situación así destas que ten máis tendencia a sucesos que a verdadeira importancia. Non cobran un mal imposto, así como os concellos cando menos cobran, e a xente sabe cando lle chega o recibo a casa o que paga, os recargos das deputacións os cobran os concellos ou lles veñen mediante transferencias. Non sei se vos acordades do famoso gran secreto do pai de Sabina. O pai de Sabina, cando estaba a morrer, se o conta Sabina nas súas historias, cando estaba morrendose no hospital, ele conta que foi despedirse e o pai dixolle algo, xa estaba moi mal e tal. Isto debe ser unha cuestión fundamental, que quere decirme o meu pai. Achegouse e lle dixo: de onde sacan os cartos as deputacións? E pouco despois morreu. É das mellores historias para explicar a historia institucional dun poder intermedio, innecesario, parasitario, superfluo. Bueno, estou-me perdendo. Pola contra, os concellos teñen un listado de materias que son as competencias propias, máis ou menos todos coñecemos e manexamos. Despois hai uns servicios mínimos obrigatorios, que é o único punto onde non se respecta outra destas cuestións herdadas, que teóricamente, segundo a legislación vixente, a española, a galega e calquera outra, os concellos son todos iguais. Forcarei é o mismo que Vigo, teñen as mesmas competencias, as mesmas obrigas, se rexen polas mesmas normas legais, igual Forcarei ou calquera outro, Cerredo, non me importa, a Terra de Montes, porque me gustan moito, os uso como exemplo. Só no caso dos servicios mínimos obrigatorios hai 4 chanzos. Todos os concellos, os que teñen máis de 5.000 habitantes, máis de 20.000, máis de 50.000. Máis de 50.000 o transporte urbano colectivo, non? Os autobuses e antes os tranvías. Ese é o único elemento de diversidade, que obviamente os servicios que presta Forcarei
E os que presta Vigo, o presuposto de Forcareio de Vigo, ou as persoas que traballan, o número de contratos de servicios que en Forcareio de Vigo, non ten nada que ver. Parecense tanto que en di Forcarei Vigo, di, o Concello de Sevilla ten, creo que, o mesmo número de funcionarios que a Comunidade Europea. Eso ten bastante pouco que ver con Forcarei, ou quen di con Forcarei, Quintanilla de Onésimo, por citar algo máis correspondente a gloriosos héroes patrios que siguen mantendo as denominacións pese a lei da memoria histórica. Ben, están os servicios mínimos obrigatorios, logo, teóricamente, están as competencias delegadas. En Galicia, isto ten un desenvolvemento teórico brutal. Na Lalga, que é coñecida con ese acrónimo porque é longa, pero non porque teña ningún tipo de contido sustantivo. É un puro refrito de normativa estatal previa, sin ninguna innovación. Leis de delegación, as que hubo, desapareceron. Hubo unha lei de delegación das competencias, de determinadas competencias da Xunta de Galicia en materia de urbanismo, a aprobación do planeamento máis importante que corresponde á comunidade autónoma, delegouse por esa lei dos tempos do finado de Cuiña, nos concellos, si ben, aínda que quen aprobaba era o Concello, e non o conselleiro, había un informe previo vinculante da Consellería. O caso é un cambio de técnica, ben, vale, supoña, durou moi pouco en vigor, na seguinte lei xa, cando entrou o sucesor de Cuiña, o actual presidente, don Alberto Núñez, desbotouse esa norma, ese mecanismo de delegación e volveuse o tradicional, que concentramos o poder directamente aquí e decidimos. E había un quinto elemento, que é un artigo que di que, sin prexuízo de todo o anterior, os concellos poderán desenvolver tamén actividades complementarias das propias de outras administracións en materias como, e aí entraba, emprego, promoción da muller, etc. Isto derrogouse na lei que modificou esta regulación. Na lei de racionalización, sostenibilidade, non sei cantas outras historias, desta de Montoro, a que se utilizou últimamente para introducir os recortes nas administracións locais. Hai algunha alusión á normalización lingüística en algunha destas normas? Non, ninguna, en absoluto. De igual xeito que non hai a materia de contratación ou as funcións de secretaría, de intervención, ou a informática, ou a moitos outros conceptos destes que podamos introducir. A persoal, o que se queira, as relacións públicas, etc. Por que? Porque as competencias son os ámbitos materiais de actuación. E, en relación con eses ámbitos materiais de actuación, hai servicios. A competencia de medio ambiente, unha das súas componentes básicas, realmente, os dous principais gastos sectoriais dunha entidade local son residuos sólidos urbanos e agua. Teóricamente, eso entraría dentro do concepto de medio ambiente, que é unha competencia compartida, etc. Aí hai uns servicios nos que traballa unha xente. Pero todo o que son as contratacións que se producen aí, ou a selección de personal, a inscripción de personal, etc., se fai polos servicios comuns do Concello. E dentro dos servicios comuns do Concello está a normalización lingüística. Ben, é certo que eso se pode organizar de moitas formas, como un servicio propio, como un elemento incluído nos servicios centrais, como unha rede, etc., dependendo do tamaño da organización e das decisións organizativas que se tomen en cada sitio. Entón, examinadas as competencias municipais, examinado o que di a sentencia esa, é certo, pero non é certo. Que é certo? Vamos a salirnos da cuestión nominalista da existencia ou inexistencia de competencia en materia de normalización lingüística, que en sentido estricto non hai, pero eso non significa nada. En todo caso, non significa o que se extrae desa sentencia. Ben, a lei o que é o estatuto, paso directamente. O Estatuto de Autonomía de Galicia, no artigo 5º e no seu apartado 3º, non di a Xunta de Galicia ten que. O mandato normalizador contido no Estatuto de Autonomía de Galicia, que, por certo, é unha lei estatal, ainda que pareza mentira, polo que din os tribunais moitas veces, di que os poderes públicos de Galicia. E iso implica a administración periférica do Estado, a comunidade autónoma e a administración local, e todas as demais administracións. Os poderes públicos de Galicia teñen tres funcións asignadas, tres mandatos e tres habilitacións. O de garantir o uso normal e oficial dos dous idiomas, o de potenciar o emprego do galego en todos os planos da vida pública, social, etc., e o de dispoñer as medidas necesarias para facilitar o coñecemento. No coñecemento, en canto ao sistema educativo, aí sí hai unha competencia exclusiva, entre comillas, da comunidade autónoma. Na cuestión de potenciar o emprego, en todos os planos, aí non hai ningún tipo de competencia exclusiva, é compartida.
E, por lo tanto, hai unha competencia das entidades locais nesa materia. Teñen unha obriga, non un fin, unha obriga operativa. Do mesmo xeito que existe a obriga de favorecer as condicións para que o personal exerza os seus dereitos, do mesmo xeito que hai un mandato de eliminar as diferencias por razón de sexo ou de calquera outra circunstancia. Do mesmo xeito que hai que escolarizar a todos os nenos para que teñan a mínima hipótese de ter unha mínima formación que lles permita levar unha vida digna, etc. Esta habilitación, este mandato, desenvolvese logo na lei de normalización. Básicamente vamos a analizar o principal artigo, que é diferencial en relación coas demais leis de normalización ou leis básicas de uso ou leis de política lingüística de outras comunidades autónomas. Hai tres concrecións máis. Unha, a da LALGA, que simplemente fai un refrito da lei de uso do galego nas entidades locais de Galicia, e o que está na lei de normalización lingüística. Na lei de capitalidade de Santiago se inclúe tamén a cuestión do galego, desde logo na lei da área metropolitana de Vigo en absoluto, xa son outros tempos, agora, como sabedes, o realmente importante é o inglés, non? Unha regla que funciona como rectora da actual política lingüística é o castelán é o normal, o inglés é necesario e o galego xa veremos. E de xa veremos vamos a ocuparnos. A lei do uso do galego nas entidades locais de Galicia, que é unha lei moi corta, é unha lei absolutamente conxuntural e reactiva. A lei de uso do galego nas entidades locais de Galicia responde ao seguinte feito. Digo, por si non o sabedes, ou por si vos resulta extraña a súa dicción. Un dos contidos da legislación de réxime local, a primeira posterior á Constitución do 85, era hai que actualizar e refundir os regulamentos anteriores da legislación de réxime local do franquismo. Un deles era o famoso ROF, o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das corporacións locais. E dentro do ROF, cando se publica o ROF actualizado, sale un artigo sobre a lingua que di que hai que facer todo en todas partes en castelán e logo, si queres, voluntariamente lle metes unha doble columna ao lado. Cando saliu eso, reaccionamos, unha protestando e outra propoñendo ao Parlamento galego unha lei que decía exactamente o contrario. Todas as actuacións das corporacións locais teñen que ser en galego e logo, si queres, lle metes unha columna ao lado. E iso se aprobou, extrañamente, co voto a favor do Partido Popular e o voto en contra do PSOE. Todo o mundo... As cousas son así de extrañas. Porque o ROF se aprobou en tempos do primeiro goberno de Felipe González e foi un mecanismo reactivo rápido que, cando menos, logrou parar aquilo. Tan reactivo foi que pouco tempo despois, por unha corrección de erros, modificaron o ROF, ese artigo, e o deixaron en cada quen que se arregle. Unha remisión a outras normativas. Se vedes unha lei extraña porque ven moi condicionada para parar un golpe e darle a volta. Se vos podedes facer eso, e eso é constitucional, exactamente, vamos a facer a xogada contraria. E a xogada contraria era indiscutible, porque tampouco se excluía o uso do castelán, e aí cada un o que queira. Vamos a ver logo que hai máis historias detrás disto. Ben, a lei de normalización lingüística ten, gran parte dos seus artigos non se refiren á Xunta de Galicia, se refiren aos poderes públicos de Galicia, entre os cales se inclúen os poderes locais. E o artigo clave é o artigo 6.4. Entón, vamos a ver aquí, aparte do que xa se falou en xeral de outros mandatos da lei de normalización, o artigo 6.4 ten dous parágrafos, que a Xunta ditará as disposicións necesarias para a normalización progresiva do uso do galego, e ata seguido di que as corporacións locais deberán facelo de acordo coas normas recollidas nesta lei. É a única lei de normalización lingüística que habilita especificamente as corporacións locais para regular o impulso normalizador do uso do galego. A única. E isto ten que ver co seguinte, que vamos a explicar logo. Hai unha xurisprudencia do Tribunal Supremo que di que os municipios non teñen competencias en materia do uso das linguas propias, anula as ordenanzas e anula a posibilidade de constituir mancomunidades. Consorcios, por eso a fórmula intentada aquí, inda que non salín é outra cousa. Non, aí non estaría excluído. Por qué? Porque no caso de... Todas estas sentencias se producen en relación con concellos do País Vasco e con unha mancomunidade. Aí sí que non había esta base. Nós temos esta base e iso é o que dá lugar a que todas as sentencias sobre ordenanzas de normalización lingüística e acordos de proclamación de criterios de uso potenciadores do galego en Galicia entran no fondo do asunto. Ninguna discute a cuestión da competencia das entidades locais para regular este tipo de asuntos. Entón,
o artigo específico que habilita xa non só para xestionar, para desenvolver unha competencia en sentido amplio, nun uso común, non estrictamente xurídico-administrativo da palabra, é este. Pero non só para facer xestión, senón para regular esa xestión, ou para planificar esa xestión. E esa habilitación está aí e está específicamente recollida. Ben, vimos a cuestión das competencias municipais, vimos a cuestión da regulación no marco xurídico específico, da regulación da oficialidade e do mandato normalizador, que son os dous contidos básicos. Que é oficialidade? Oficialidade significa que usar a lingua propia unha vez declarada oficial ten plena validez e eficacia dentro do territorio da Comunidade Autónoma de Galicia. Mandato normalizador significa a cuestión non é puramente formal, tendo en conta que o punto de partida é a exclusión do uso do galego en calquera plano da vida pública, é necesario non só habilitar o seu uso, senón impulsar o seu uso normal, recuperar espacios, restituir unha posición que asegure a supervivencia e o uso normal do galego como a lingua propia do país. En relación con acordos plenarios e ordenanzas de normalización lingüística. No caso de Galicia hai unha por dúas, tres, 4, 5, 6, 7 sentencias que eu coñezo. Sentencias, quero decir, a veces chegan ao Supremo, a veces se quedan no Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Vouvolos contar moi por riba e nos vamos a centrar no último, que é a de Lugo, a máis recente, que é a única que trata da cuestión da competencia. A primeira sentencia é do ano 84, no Concello da Coruña, apróbase unha moción de partido hoxe desaparecido, que quero rendir ao meu máis sentido homenaxe, que era a Esquerda Galega, propón unha moción que se aproba o 29 de 5 de 81, quero dicir, está a modo de funeral, e pola parte que me toca. É recorrido polo Goberno Central, como sucedía sistemáticamente daquela, sendo daquela delegado do Goberno Central, casualmente o presidente da Real Academia Galega, en fin, estas historias que os máis vellos sabemos, que os máis novos vos sorprenderán moito, pero así é este país. Recórreno é resolta por unha sentencia daquela non existía ainda o Tribunal Superior de Justicia de Galicia, sino a Audiencia Territorial da Coruña, que anula algúns dos seus contidos, algúns, non todos, e finalmente o Supremo se pronuncia no ano 84. Que di o Supremo nesta primeira sentencia? Pois o que di é o seguinte: cando se aproba isto no ano 81, ainda non se aprobara a Lei de Normalización Lingüística. Entón, a brillante teoría do Tribunal Supremo, máximo Tribunal do Estado, é o seguinte: como a Comunidade Autónoma aínda non regulou que significa isto da oficialidade, como se o Estatuto de Autonomía e a Constitución non existiran, pois mentres non regule, mantemos en vigor a normativa anterior. A normativa anterior decía todo en castelán. Se alguén quere, aparte de someter o que comentábamos antes, un texto complementario en materias culturales e así se admite, pero se non, non vale. Claro, eso é manifestamente contrario ao mandato de recoñecemento contido na Constitución. A oficialización se produce non na Lei de Normalización Lingüística, sino no Estatuto de Autonomía de Galicia, que, insisto, é unha lei orgánica estatal, pero para o Tribunal Supremo a solución foi esa. Entón, como isto é transitorio e en Galicia ainda non se deron prisa en regular o asunto, de momento non nos vale nada. Moi ben. O caso de Coruña, que, como todos sabemos, foi o contraexemplo do que se podería facer e do que se debeu facer polo que pasou aí, ten un complemento curioso, e é que no ano 92 a Mesa para a Normalización Lingüística mete unha escrita no Concello da Coruña dicindo dúas cousas. Primeiro, respeten a legalidade no que respecta ao topónimo da cidade. En segundo, cumplan a lei de uso do galego nas entidades locais de Galicia. Non lle contestan, claro. E contra esa denegación presunta se van ao contencioso, e aí hai unha primeira sentencia do Tribunal Superior, e a historia chega a resolverse por unha sentencia, esta sí, moito máis interesante, do Tribunal Supremo do 25 de 9 de 2000, que di que sí, que o topónimo é o que hai que cumplilo. Hai 4 ou 5 sentencias máis do Supremo, porque o daquele alcalde decidiu que eso non iba con el. Pero esa primeira sentencia non só se refire á cuestión do topónimo, sino ao cumprimento da lei, a que todas as actas se fixeran en galego, que todas as ordes do día, convocatorias e tal, se fixeran en galego, non, desde que tomara posesión o alcalde daquela, non, ninguna delas contiña ningún só termo no idioma do país. Esta segunda sentencia, efectivamente,
estima o recurso da mesa e, cando menos, abre unha porta por aí, ainda que non foi moi eficaz. A seguinte sentencia que hai tamén do Supremo é do 23 de 7 do 99 e se refire a Castro de Rei. Esta é unha historia moi triste e moi poética, porque Castro de Rei non é precisamente un concello de inclinacións trotskistas, nin no que haxe unha gran presencia da esquerda arredista, nin nada polo estilo, non? É máis ben un concello destos do prototipo concello pequeno ao interior do país con unhas enormes maiorías absolutas do partido dominante. Pero por unha razón, creo que hasta onde eu sei, por isto debería estudiar alguén de orixe paterno-filial, a filla do alcalde convenceunos para tomar un acordo e decir, vamos a empezar a utilizar o galego que xa vai tocando, ¿no? Que están as leis e así, e vamos a impulsar unha cousa, por outra parte, do máis normal nun concello pequeno, está como calquera outra, non? É un pouco difícil separar as relacións personais das políticas, e as cuestións sentimentais das puramente legais. E temos un acordo que di simplemente vamos a utilizar o galego con carácter xeral e con carácter normal. Claro, o Concello de Castro de Rei nin siquiera se personou a defender isto. A defensa debeu facer a Xunta de Galicia e non sei como a fixo, porque a sentencia do Supremo é horrorosa. Trasladaron, para entendernos, o modelo das sentencias que utilizaban en relación con concellos do País Vasco do Goyerri e din que aquelo supuña a absoluta exclusión do castelán da vida municipal. No Concello de Castro de Rei non había unha sola acta, un só texto en galego. O sea, o que significaba aquel acordo é vamos a empezar a utilizar o galego para facerlo normal. Pois a sentencia do Supremo o que di é isto é a aniquilación do castelán, de la cultura española e de todo o que se eche por diante e anula todo. Son, a ver, no medio de toda esta historia todos sabemos que moitas veces, non? A nós nos toca levar a parte mala do asunto. O sea, no caso do galego non se produciron os avances do coñecemento e do uso que se deron con notables diferencias en cada caso, en Cataluña, no País Vasco, etc., pero as consecuencias negativas da reacción, para entendernos, para o ABC e todos os medios que saliron de aí, era igualmente separatista e unha cousa horrorosa a política lingüística seguida no País Vasco, en Cataluña, e aquí, por Fraga, Fernández Albor e compañía. Cousa un pouco difícil de entender para os que vemos de cerca as realidades diferentes que se producen en cada sitio, verdad? Bueno, pois, o ben intencionado acordo plenario de Castro de Rei, levado a cabo por todos os ali asistentes, porque era unha cuestión de puro sentidiño, a ver se dunha vez por todas empezamos a incorporar o galego á vida municipal, acabou sendo o paradigma da cousa anti-española e foi anulado polo Tribunal Supremo. Non por ningún fundamento. O que di a sentencia é, por se acaso, vouche anular todo. Non vai a ser que teñas moi malas intencións. O que é un pouco extraño nunha sentencia, nun rollo psiquiátrico ou así, de asistencia psicolóxica comunitaria podería ter alguna lógica, pero así se escribe a historia. Despois temos 4 sentencias do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, todas elas como o 99% da súa produción en castelán, non esperedes nada. Unha do Concello de Narón, unha moción, outra do Concello das Pontes, a primeira é do 2004, a segunda do 2006, insisto, todas o texto aí, os que teñades curiosidade en algunha delas ou en todas. Outra do Concello de Cambre do ano 2008 e a última das que coñecemos, todas estas anteriores foron promovidas polo Goberno Central. No caso do Concello de Lugo, da Ordenanza de Normalización Lingüística aprobada o 3 de nove de 2012, que dá lugar á sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia do 18 a 2 de 2016, bastante rápida, son 4 anos, para analizar o asunto. Aquí a impugnación xa non é do Goberno Central, esta vez foi esa bonita asociación que todos coñecedes con sede en Vigo, denominada Galicia Bilingüe. O fundamento do dereito 17 desta sentencia, en cambio, di con toda claridade que os concellos sí teñen, en sentido amplio, competencias, obrigas, funcións en materia de impulso da lingua oficial. Entón, para quen teña un problema parecido da cuestión de Malpica inicial, sería unha sentencia interesante, ainda que unha sentencia digamos que pouco respetuosa e pouco cariñosa co galego como a maioría do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. A ver, incluso as sentencias, entre comillas, malas, son instructivas para aprender que non se debe facer, non? Nestas aquí, e máis especificamente nas
nas que vamos a aludir logo a referidas ordenanzas de normalización lingüística do País Vasco, por exemplo, hai varios modelos de sentencias, de ordenanzas de normalización lingüística das que se van aprobando, non? Non sempre un se pon a escribir de novo algo cando hai algo asentado que funciona en outros concellos ou que os grupos políticos elaboran e reparten entre os seus grupos municipais para promovelas. Ben, en algún caso pode haber, por exemplo, nun ano 5 sentencias fundamentalmente anulatorias de ordenanzas e unha sentencia que denega as pretensións do Goberno Central, neste caso, de anular unha ordenanza. Por qué? Porque meteron un primeiro artigo que di que todo anterior vai sin prexuicio dos dereitos lingüísticos individuais e colectivos de todos os veciños. E con eso salvan toda esta interpretación de se pretende excluir. Vamos a ver. As ordenanzas de normalización lingüística non son ordenanzas que se aproben en abstracto con ninguna finalidade de eliminar nada. Son ordenanzas que se aproban para empezar o proceso de incorporación, normalmente. Por lo menos, os casos que coñezo, eu propuxen dúas que se aprobaron, unha nun concello e outra nunha deputación, e as ordenanzas, que algunhas son idénticas a algunhas das tratadas nas sentencias que citamos antes, o que din, só lle falta decir expresamente. Aquí non hai ningún só papel en galego, ningún impreso en galego, ningún programa informático en galego, e isto non pode ser, porque se hai dous idiomas oficiais, o idioma propio que estuvo excluído da administración desde hai moito tempo, hai que empezar a desplegar a súa utilización en todos os planos. Esa é a finalidade dunha ordenanza de normalización, non outra. Sin embargo, non son leídas nese texto ou non se admite esa lógica. Hai outra lógica paralela que nos decimos, e decimos con toda razón, que o galego é oficial. Todo un sector intelectual, político, mediático, nunca utilizarán eso. Dirán que é cooficial. Hai un idioma oficial e un idioma cooficial. E o modelo que subxace no seu asunto, oralmente un pouco difícil, pero por escrito ideal sería o seguinte: todo en castelán e logo quen queira que lle mete unha traducción ou un resumen. É eso. Ese o... Cando vexades escrito nun artigo sin presuicio do necesario respeto e protección das linguas regionales, significa eso. Non significa outra cousa. Non significa a posibilidade de usar un ou outro indistintamente, non? Con todas as peculiaridades que haxa que introducir, non? Non é o mismo estarmos falando de dúas linguas próximas, interisibles entre elas, que estar falando de aprender euskera, non? Calquera persona con ganas e un pouco de tempo, con algún tempo aquí, abrindo a orella e estudiando un pouco, pode manexarse. Eso non sucede en relación con outros idiomas. Eso é un elemento relevante para ter en conta. Do mesmo xeito que un idioma minoritario que ten ao lado un Estado no que ese idioma oficial ten un soporte, un apoio enorme que non teñen outro tipo de idiomas que son, para entendernos, reductos. Eso é así, se quera ou non se quera. Do mesmo xeito que o número de falantes ou a tradición en cada caso é relevante. Ben, sentencias do Supremo sobre casos non galegos. Primeiro, hai un montón delas moi interesantes sobre unha cousa, se o vedes algunha das sentencias estas ou sale, veredes os arcepafes. Calquera que non lle tocara dedicarse a iso, di que rayos é eso. Bueno, o convenio colectivo de todas as administracións locais vascas e navarras, tanto concellos como deputacións forais aí. No medio do convenio colectivo sempre introduciron un título que era dos dereitos lingüísticos dos empregados públicos, non? E os deberes. E ese título sempre se salvou. Hai un mogollón de recursos. Os abogados do Estado sistemáticamente recurrían que houbera un acordo común entre todas as administracións, un acordo colectivo, produto da negociación colectiva. O que facían logo, para salvar eso, é cada pleno o aprobaba. A negociación, en vez de ser unha guerrilla concello por concello, era unha negociación xeral e logo cada administración local, os que querían aprobarlo, o aprobaba, non? Que é un mecanismo, porque non, para entendernos, cada concello, cada deputación ten que aprobarlo por medio dos seus propios órganos. Pois por esa vía se introduciron moitas cousas operativas que nunca foron cuestionadas no sentido de anuladas judicialmente. Hai como 10 sentencias sobre diversas ordenanzas de normalización lingüística de diversos concellos vascos. Hai dúas oleadas diferentes. Nunha delas se salva todo porque
a alguén se lle ocurriu meter un artigo que deixaba a salvo, vamos, a salvo, salvísimo, todo tipo de dereitos individuais e colectivos, o uso de calquera das linguas oficiais, e non só oficiais, sino que co cal, toda esta argumentación de se está excluindo o uso do castelán, que é a lingua común oficial sacrosanta, quedaba sin efecto. As sentencias empezan a producirse, as primeiras que teño fichadas son do 98 e hasta o 2009 hai bastantes. Primeiro, a análise era caso por caso, e incluso, como sempre recurría ao Estado, a defensa das institucións vascas era decir, non, tía, aquí non tens nada que decir, isto é competencia da comunidade autónoma, e lograban parar parte do recurso por aí, pero, bueno, en algunhas historias comuns, publicacións en boletíns, comunicacións dirixidas a xulgados, etc., os abogados do Estado, por orden das subdelegacións do goberno, recurrían e o Tribunal Supremo acababa tumbando todo o que lle pudera parecer mínimamente atentatorio contra o estatus do castelán. Chegado un momento, nunha destas sentencias, se cada sabemos con cuidado, pero non ten moito interés, en concreto, a cousa empeza nunha do ano 2000, do Concello de Leaburu Gastelu, pero se consolida na sentencia do 3/6 do 2009, no caso da Azpeitia, o que fai o tribunal di, bueno, vale, e como consigo que se admita todo o recurso do Estado e entro a saco a isto? Pois pola vía das competencias municipais. O argumento é, non. As competencias en materia de lingua propia son da comunidade autónoma, todo o que aprobe calquera concello sobre eso é nulo por falta de competencia. Isto enlaza co que vos decía antes. No caso da lei básica do uso de euskera non hai ninguna atribución competencial ni normativa específica aos concellos. No caso de Galicia, sí. O que fai que a situación sexa diferente. Despois hai, acabamos, non, en menos de 5 minutos acabo. 5 sentencias sobre varios concellos destos que din, aprobamos unha ordenanza igual e ademais montamos unha mancomunidade para ter uns servicios comuns. As sentencias son curiosas, di. Acaban dicindo, carecedes de competencia, pero antes, para machacar un pouco máis, din, o idioma non é unha obra pública, que é o único que xustifica que existan mancomunidades, nin siquiera é un servicio público. Sería máis discutible, pero para eles a prestación de servicios lingüísticos non é un servicio público. Pero aí, nin siquiera se atreven a negalo. Quédanse na historia de que as mancomunidades, na regulación xeral, eran mancomunidades para obras ou servicios determinados. E despois incluín, a modo de consolo final, 3 sentencias e algunha máis sobre 3 casos de concellos con respecto a idiomas non oficiais. 2 asturianos e un o de Treviño. Treviño sabedes que é un enclave dentro do territorio de Euskadi, que non depende de Euskadi, sino de Burgos, non? Levan anos e anos e anos intentando sumarse, igual que outro que hai que depende de Cantabria, aos territorios vascos, pero están blindados nos estatutos de Castela por un lado e no de Cantabria por outro. Cada corporación que chega di queremos unirnos a non sei que, e chegado un momento dixeron, bueno, vale, como necesariamente a carretera vai de Euskadi, Treviño, Euskadi, vamos a poñer os letreiros en castelán e en vasco tamén. Aí, sin contemplacións. O Supremo di que de eso nada. Si queren en inglés e francés, sí, pero que en vasco ni hablar. Que igual se disolven as esencias patrias no asunto. Insisto, as sentencias, a verdade é que hai algunha que está ben, a segunda de Coruña, que os comentei, hai algún fundamento que ten interese para o caso que tratamos, a asunción dos valores do pluralismo lingüístico e da posibilidade de coexistencia da oficialidade do castelán coa normalización dos idiomas propios non é algo que forme parte do programa xurídico-político da xurisprudencia española de momento. Non hai algún caso no que sí, pero vamos, e non parece que nos últimos tempos a cousa vaya millorando precisamente. De feito, hai, digo para acabar, cuestións destas espectaculares, non? En canto te sales un pouco do tema, e incluso ainda que a base legal diga outra cousa, ti colles todas as sentencias que hai en materia de nacionalidade na que alguén de orixe marroquí, senegalés ou que fose, pide a nacionalidade española, ya denegan e acaba recurrindo dicindo que cumple todos os requisitos, non? O que di a legislación nesta materia é que un dos elementos que se teñen en conta para a integración é o coñecemento de calquera dos idiomas oficiais. As sentencias do Supremo son sobre el idioma nacional e se acabou, e el español, e nada máis. Creo que só hai unha, un pouco respetuosa, de esta muller que é agora deputada do PSOE, como se chama?
bueno, non me sabe o nome, unha magistrada do Supremo, que a verdade é que sempre foi particularmente cuidadosa nesas historias, e cando analiza o asunto di que ten un coñecemento maior, menor, demostrativo de integración social ou non. De outros xeitos, cabe a outra lectura, por iso non é conveniente desenvolver ningún argumento que conduza á depresión, senón todo o contrario. Se un lee o que é a argumentación sobre se levas aquí 10 anos vivindo e non eres capaz de manexarte medianamente no idioma do país, esa é a lógica para conceder ou non a nacionalidade. O argumento é perfectamente extrapolable. E como esas, hai moitas, incluso en sentido contrario. Hai unha sentencia de algún caso catalán que lle tachas a discriminación dos castellanos. Non vou entrar en máis historias, pero quero decir que os argumentos moitas veces hai que collelos en toda a súa virtualidade, como tales argumentos, olvidándose do caso, non? Entón, parte das cousas que fomos comentando aquí sobre competencias ou non competencias, se eu tivera que ir a un procedimento social intentando que un tribunal declarara que son indefinido e non temporal, son perfectamente utilizables para rebatir este tipo de argumentos. De onde sacan o argumento? Do tópico xurídico, hai unha lectura elemental da normativa dun coñecemento moi escaso e de coñecer só o que é a línea dominante do Tribunal Supremo en materia de non competencias municipais en materia de normalización lingüística, que é para casos de ordenanzas do País Vasco. Pero que non ten esa base en relación coa comunidade galega, no que nunca se negou ese asunto, nunca. Nunca. E, sin embargo, nos están trasladando o que comentábamos antes, o peor de cada caso, non? Unha jurisprudencia construída sobre unha lei diferente que non habilita os concellos, nesa materia nos é trasladada cando nós temos unha legislación diferente que ten unha habilitación específica. E os casos que se teñen tratado en relación coa legislación galega expresamente manifestan que sí existe esa competencia ou esa función en xeral, por decirlo de alguma forma. Non sei se con isto atendín o que me pediches, en todo caso, a documentación, o sea, os textos que se poden utilizar para isto, os jurisprudenciais, que son os máis complicados, insisto, quedan aí, e calquera cousa que necesitedes, supoño que os que perdemos o tempo con estas cousas somos felices de que alguén lle sirva para algo. Ben, moitas gracias, Xesús Costas.